Impulsaremos a presenza de Galicia nos Consellos de Ministros da Unión Europea. Recuperaremos o protagonismo de Galicia no Comité de Rexións, propoñendo dictames nos asuntos que afeiten a Galicia. E reivindicaremos as funcións de autoridade, de xestión e pagamento dos fondos europeos. Non ten ningún sentido que a xestión e o pagamento dos fondos europeos que veñen a Galicia non se podan xestionar nin se podan pagar desde a Administración autonómica por delegación da Administración estatal.